A Marea Atlántica acaba de presentar as súas propostas para mellorar a renda social municipal, que, como lembrades, creamos en 2016. E se xa de aquela era necesaria, agora coas consecuencias económicas desta crise, moitísimo máis. O que temos que lamentar é que a alcaldesa non teña a cabeza posta precisamente entre as persoas ás que lles está costando superar este baixón económico e lles custa chegar a fin de mes. De feito, estamos xa rematando o mes de abril e seguimos sen orzamentos municipais, sen presco, sen plan de rescate social e sen convenios co terceiro sector que chegan a moitos sitios onde o Concello non é capaz de chegar. Por iso nós lle pedimos a Inés Rei que escoite e lle propoñemos que mellore a renda social municipal para que chegue ali onde fai falta que chegue e para que sexa unha axuda moito máis eficaz. Ben, a nosa proposta é unha proposta de políticas de empatía. Temos a sorte de ter unha renda social municipal e propoñemos modificala en 5 puntos. No primeiro, na cuantía, aumentar a cuantía para que sexa máis fácil chegar a fin de mes. En segundo lugar, na duración, propoñemos aumentar dos 18 meses aos 24 meses e que, ademais, transcurridos 2 meses, se sigues na mesma situación, poidas volver a solicitalo. En terceiro lugar, as compatibilidades. Creemos que ten que ser compatible coas axudas de emerxencia municipal e tamén coa solicitude da Risga. En cuarto lugar, creemos que se teñen que aumentar os perfis a cubrir, tanto os beneficiarios das bolsas comedor como tamén as pensións non contributivas, que sabemos que é unha cuantía moi pequeniña e que a moitas persoas deixa atrás. Finalmente, creemos que hai que tamén revisar os itinerarios de inclusión, porque efectivamente non pode ser a causa fundamental para que te quedes excluída deste tipo de prestación. Creemos que son unhas propostas fáciles, sinxelas e teñen, desde logo, a mantendida para contar con nós nesta política de empatía.